A maior parte das actividades enmarcadas no abril, mes dos libros, están dirixidas a escolares e público familiar, co fin de fomentar os hábitos de lectura dende ben cedo. Así, os contacontos infantís e os espectáculos teatrais compoñen boa parte da programación deste abril en Ribeira. Para o público escolar, o día 14 de abril, teremos os títeres Cachirulo, que representarán a obra de Valle Inclán, A cabeza do dragón, que será a mellor maneira de traballar a literatura cos pequenos co texto dun dos nosos autores que temos máis brillantes. O día 21, que sería o viernes seguinte, a mocidade intentaremos que nos encha o auditorio municipal para asistir ás presentacións das alumnas de Cultura Activa. Esta obra está baseada nun texto de Paula Carballeira, que foi a gañadora do premio Luisa Villalta da Diputación. Despois, o día 28, que é o venres seguinte, teremos o Cinema Maravillas de Raquel Queizás, que traerá ao auditorio para o público escolar os contacontos, que sempre estarán acompañados de imaxes. Tamén neste mes terá lugar os intercambios escolares do Eixo Atlántico cunha visita de estudantes portugueses. A música virá complementar a oferta cultural co musical Unha noite na Eira do Trigo en homenaxe a Los Tamara. É que é un homenaxe ao mítico grupo Os Tamara, e que ademais podesvos imaginar que porque escollemos o Porto de Palmeira e que o noso representante do grupo Os Tamara, don Enrique Paisal, que foi ademais fundador da coral municipal, que foi director do conservatorio e un gran docente, por ese mesmo motivo o conservatorio municipal leva o seu nome, é un palbeirense, é unha persona que máis alá tamén desa vida cultural e desa vida musical, é un referente social da parroquia do noso concello e, polo tanto, no momento en que tivemos nas nosas mans esa proposta, non dubidamos en que o Porto de Palmeira tiña que ser o lugar escollido para que ese 22 de abril, a noitiña, en torno ás 9 da noite, se poida celebrar ese musical e esa pequena homenaxe tamén ao maestro Paisal. Terá lugar tamén un obradoiro sobre balneoterapia en colaboración coa Universidade de Santiago, así como os talleres escolares Conto Chuntraxe que impartirá Monse Rivera no Museo Municipal.